Din que se queres coñecer a forma de ser dun pobo, o primeiro que tes que facer é percorrer as súas aldeas e as súas leiras, visitar as súas cidades e perderte polos carreiros da terra que habita. Din que a paisaxe é a clave que nos permite descifrar o ser máis íntimo e verdadeiro das xentes, o seu xeito de entender o mundo. Se queres descubrir un lugar, o primeiro que podes facer é empaparte da súa xeografía e encher os teus ollos cos seus horizontes. E eu quero que me descubras. A min e a cantos vivimos nesta costa de azuis infinitos, neste lugar da terra que chamamos Pontevedra. Son apenas 400 kilómetros, pero son todo un mundo. Unha costa de rompentes e rías, de praias que acollen e illas soñadas por anacoretas e piratas, de castros, torres medievais, pequenas vilas mariñeiras e cidades cargadas de futuro. Quero que descubras, a través das nosas paisaxes, a nosa peculiar forma de mirar, porque coñecer é a única forma de entender e de querer. Déixame servirche de guía e abrirche as portas da miña terra, do meu mar. Acompáñasme. Aquí, nesta desembocadura que é fronteira natural e ponte, comeza a nosa viaxe. Aquí o Miño faise Atlántico, baixo a mirada atenta do castro do Monte de Santa Trega, que parece vixiar con atención o forte portugués que ocupa a maior parte da pequena illa de Insua, testemuño de tempos máis combatentes que os actuais. O Trega tamén é a atalaia magnífica desde a que avistar o noso camiño cara ao norte. 30 kilómetros de costa escarpada e case rectilínea, incrustada entre a Serra da Groba e o Atlántico, que comeza na vila mariñeira de Aguarda e que avanza con tesón ata Baiona. Terra hoxe amable, pero en tempos dura, de xentes afeitas ao sabor salobre do vento e ao fragor das olas que rompen contra as rochas. Só cara á súa metade ábrese unha mínima abra para aloxar a impresionante obra do mosteiro cisterciense de Santa María de Oia, berce de monxes artilleiros que defendían a costa dos ataques dos piratas. Pero ao chegar a Baiona, o panorama muda por completo. A escarpa faise praia e abrigo. Aquí comeza o profundo entrante da ría de Vigo, maridaxe de azuis, verdes, gaviotas e sal. O límite márcao o Cabo Silleiro e moi preto a silueta da fortaleza de Monterreal, hoxe parador nacional, que durante séculos serviu de protección co mosteiro de Oia contra os ataques por mar. E despois xa Baiona a Real, que entrou pola Porta Grande na historia aquel 1 de marzo de 1493, no que Martín Alonso Pinzón arribou á súa praia coa noticia que o cambiou todo, que alá, tras este Atlántico infinito, había outra terra e vivían outras xentes. Ese día, pescadores e labregos comezaron a mirar o océano de todos os días con ollos novos. Tras a ponte románica da Ramallosa nacen as grandes praias: América, Panxón, Patos, Ovao, Samil. Este é o paraíso do verán, a costa do descanso azul. Aquí a calor vístese de mar e de relax, de paseos á tardiña e puro prazer gastronómico. Aquí tamén, en Toralla, construíron un castro os celtas e unha vila os romanos. E un pouco máis aló, na punta do Muiño, érguese o Museo do Mar, que é, en si mesmo, na súa especial arquitectura e na súa simbiose mariña, unha celebración da Galicia mariñeira. E xa, por fin, Vigo, a gran cidade do sur, a urbe viva que se empolica ao monte do Castro, coa súa fortaleza e a súa frondosidade, e a guía,
outeiros ambos desde os que a vista vaga polas augas tranquilas, polas bateas cargadas de mexillóns e pola silueta sempre presente da ponte de Rande, o símbolo máis coñecido da ría. Tras os seus tirantes, esta convértese en ampla enseada. Nestas augas, ao redor da illa de San Simón, Cárcere e Lazareto enfrontáronse en combate mortal a frota franco-española e anglo-holandesa, alá por 1702, e na loita afundiuse, se facemos caso aos soños, o tesouro da frota de Indias. Pero seguimos adiante. Atravesamos Redondela e deixamos atrás a súa casa da Torre e as súas fermosas ruelas, como tantos e tantos peregrinos procedentes de Portugal fixeron antes que nós. E dirixímonos a un dos recunchos máis especiais da ría, a desembocadura do río Verdugo, en Ponte Sampaio, coa súa fermosa ponte que foi escenario dun decisivo combate durante a guerra contra os franceses, alá polos albores do século XIX. Moi preto, o impresionante escenario das Salinas de Ulló. É un recuncho perfecto para o paseo e o descanso. Ulló é porta de entrada ao Morrazo, a península que separa a ría de Vigo ao sur da de Pontevedra ao norte. Trátase dunha das comarcas con máis carácter de Galicia. Esta é terra de xentes mariñeiras e independentes, de hortas e casas espalladas como sementes lanzadas ao voo. Aquí ninguén é quen de dicir que é rural e que é urbano, pois ao cabo galegos somos, fillos de celtas adoradores de pedras, fontes e árbores, e como tales seguimos sentindo que somos parte indisoluble desa natureza que aquí funde mar, terra, aire e sal. O Morrazo é, toda ela, unha celebración da vida. Pola costa sur sucédense sen solución de continuidade as poboacións. Santa Cristina de Cobres, Santradán, do Maio, Tirán, Moaña, Cangas. Entre elas, como perlas que refulxen ao sol do verán, as praias enchen os ollos de luz. Rodeira, Liméns, Nerga, a extraordinaria Barra Paraíso Natural, a Recolleita Melide. E alá, no extremo do Morrazo, alzándose orgullosa sobre o océano, a Costa da Vela, co faro de Cabo Home e un dos espazos máis impresionantes de Galicia, o Facho de Donón. Unha atalaia vixía que en tempos anunciaba a chegada das frotas inimigas. Aos seus pés, o castro de Veróbriga e o santuario galaico romano do deus Verobreo. Unha paraxe excepcional, un cabo do mundo e un principio, desde o que se divisa a un brazo de mar de distancia a xoia da ría de Vigo, as Illas Cíes, hoxe parte do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Sí, adiviñáchelo, o paraíso na terra. Aí, ao alcance da túa man. Pero hai que seguir, que agardan por nós as rías de Aldán e Pontevedra. A primeira é pequena e recollida. Gústalle pasar desapercibida. Con todo, as súas praias e as súas vilas, Pinténs, Ío, Aldán, Menduíña, son puro mar. Un brazo do Atlántico en repouso. Pura riqueza gastronómica. Aquí atopará a mellor cociña mariñeira, elaborada con produtos que día a día colleitan os seus pescadores nos sucos das olas. Aquí atoparás tamén unha sucesión de praias perfectas para perderse en boa compañía e para gozar coa familia. Area Brava, Vilariño, Areacova, Menduíña. A segunda, a ría de Pontevedra, ábrese a partir de Cabo Udra, que a modo de ariete penetra no mar e ofrece unha ampla panorámica das augas da ría. Bueu e Marín preparan o camiño que nos leva a Pontevedra. Bueu acolle o Museo Masó, instalado nas vellas dependencias da conserveira do mesmo nome. De longa tradición na ría
e que é hoxe unha visita imprescindible para os amantes do mar e a navegación. Nel, entre outras xoias, móstrase a transcendencia que na zona tiveron as conserveiras de peixe e a caza da balea. Marín, pola súa banda, é núcleo vital de pesca e transporte marítimo e acolle no seu porto a Escola Naval, centro de formación da Mariña Española. Pero a verdadeira xoia da ría é a cidade que lle dá nome, Pontevedra, unha das principais cidades de Galicia desde a Idade Media, unha xoia arquitectónica chea de pazos, imaxinativas igrexas, rúas de pedra e grandes prazas como a do Teucro ou a da Ferrería, polas que é un prazer perderse. E é que Pontevedra é ademais unha cidade en gran parte peonil, recuperada pro home tras décadas de dominio da máquina. Unha cidade para vivir, na que todo parece atoparse na súa xusta medida. Dámolo salto. Cruzamos calquera das moitas pontes de Pontevedra e entramos na cara norte da ría. Aquí, moi preto, tras pasar por Poio, chegamos a unha das localidades máis características desta Galicia costeira e, sen dúbida, unha das máis especiais. Combarro, na que os canastros case flotan sobre o mar. Mais aló, cara ao final da ría, outras dúas poboacións atraen cada ano a miles de visitantes, Sanxenxo e Portonovo. Vilas mariñeiras e turísticas que combinan o magnífico clima das Rías Baixas coa riqueza gastronómica das súas carnes, peixes e mariscos. A ría de Pontevedra non termina, fúndese co Atlántico nun areal inmenso, unha xoia natural de máis de 2 kilómetros de lonxitude, a Praia da Lanzada. Praia que é, en realidade, istmo que une o continente, coa que foi illa ata non hai moito. O Grove, que nos mapas do século XVI aínda aparece separada do continente. O Grove, ademais de refuxio de verán, co Porto Deportivo de San Vicente do Mar, o Paseo de Pedras Negras ou a ponte que o une coa pequena illa da Toxa, é a entrada da última ría da provincia de Pontevedra, a Ría da Arousa. A maior e máis complexa, un labirinto plácido de enseadas e puntas, baías, abras e cabos, entrantes e saíntes que conforman unha xeografía na que o mar, a terra e o ceo mestúranse sen solución de continuidade. É esta unha ría rica e variada, de pazos, vides infinitas, illas diminutas como a de Cortegada, ríos fecundos como o Umia e excelentes espazos naturais como o complexo intermareal Umia o Grove. É tamén ría de vilas profundamente fermosas, como Cambados, co seu casco vello de rúas sosegadas, ou o seu impresionante pazo e praza de Fefiñáns, construídos aló polo século XVI, e que son un exemplo de armonía urbanística sen parangón. Cambados, por certo, é tamén berce de excelentes caldos albariños. Aquí celébrase todos os anos no corazón do verán unha afamada festa do albariño, que atrae a miles de visitantes ás súas rúas. Tras Cambados, xa moi preto, Vilanova e a illa da Arousa, fronte a fronte. A illa estivo incomunicada ata que en 1985 rematou a construción da grande ponte que a une co continente, unha obra extraordinaria que supuxo unha revolución para as xentes da illa. A súa incomunicación, con todo, contribuíu á conservación dunha natureza privilexiada na que se alternan calas, cabos, cantís e campos de labor. Aquí, nesta ría de Vilagarcía, sucede o mesmo que nas situadas máis ao sur. As poboacións aparecen por todas as partes, nunha ocupación continua na que se mesturan, con singular armonía, as características urbanas coas propiamente rurais. Vivendas unifamiliares rodeadas de hortas, pequenas aldeas mariñeiras, núcleos urbanos. Así chegamos a Vilagarcía de Arousa, capital da ría por dereito propio,
que se abre ao mar a través do seu porto e da praia de Compostela. Nome, por certo, que xa suxire a súa orixe, pois esta é terra de peregrinos que chegan a través dos camiños do mar. Fronte a Carril, aí, a un brazo de distancia, a illa de Cortegada, humilde e escondida, unha verdadeira maravilla botánica que forma parte por dereito propio do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Toda a súa superficie aparece cuberta por un bosque subtropical, con plantas rubideiras e unha densa espesura de loureiros que é en si mesma unha reliquia de tempos pretéritos, cando toda esta costa era territorio poboado por selvas temperadas. E chegamos ao remate da nosa viaxe, as Torres de Catoira, alá onde o Ulla desemboca na ría. Son as torres un testemuño de tempos máis duros, das asaltos vikingos e loitas que hoxe se lembran unha vez ao ano na Romaría Vikinga de Catoira, unha festa na que a imaginación vai da man da historia. Esta foi a terra de Xelmírez, o primeiro arcebispo compostelán e artífice de case todo, responsable, entre outras moitas cousas, da construción da Catedral Románica de Santiago. Aquí terminan as terras desta Pontevedra costeira e con elas a nosa viaxe polo infinito azul. Dicía ao comezar que a paisaxe é a clave que nos permite descifrar o ser máis íntimo e verdadeiro das xentes, o seu xeito de entender o mundo. Estou segura de que agora, ao recordar esta terra de verdes e azuis, de enseadas e cabos, ao contemplar esta xeografía complexa e serena que funde con singular mestría aire, terra, verde, roca, sal, mar e vida, estarás un pouco máis preto de comprender tamén o espírito fértil e exuberante das súas xentes, que gustan de ir e vir, porque saben que a vida, ao cabo, está sempre alá onde queres estar.